Como sanitarios, á hora de valorarmos un paciente que non está en parada cardiorrespiratoria, é necesario unha orde sistemática para realizar a primeira aproximación diagnóstica e reducir a posibilidade de omitir aqueles elementos que leven a erro ou atraso no diagnóstico. Polo tanto, seguiremos a abordaxe ABCDE. Cando nos acheguemos, asegurarémonos de que o contorno é seguro. Comprobaremos o nivel de conciencia preguntándolle que lle ocorre. Se non responde, axitarémolo suavemente polos ombreiros, preguntándolle en voz alta: está vostede ben? Facendo a manobra berrar e sacudir. Se o paciente está inconsciente, revisaremos a vía aérea para garantir que estea permeable, aberta e limpa, e que non existe perigo de obstrución. Se a vía aérea está comprometida, haberá que despexala ao principio usando a manobra fronte-queixo e comprobar que non existen secrecións, vómitos ou sangue na cavidade orofaríngea. Se o soubese, debemos aspirar co tipo de sonda adecuado. Se observamos corpos extraños sólidos, usaremos o laringoscopio e as pinzas de McGill antes da inserción dunha cánula orofaríngea do seu tamaño, se a tolera. Unha vez aberta a vía aérea do paciente, hai que avaliar a ventilación. Comprobe se o paciente respira e estime o adecuado da frecuencia respiratoria e da súa profundidade. Asegúrese de que o paciente non está hipóxico, que manteña unha saturación de oxígeno adecuada. No paciente con ventilación anormal, o tórax débese expoñer, observar, palpar e auscultar identificando sons respiratorios anormais. Se é necesario, tratarase con oxigenoterapia. Se avaliar o fallo ou compromiso do sistema circulatorio é o seguinte paso. O estado circulatorio do paciente pódese determinar ao comprobar a cor, a temperatura e a diaforese da pel, o recheo capilar e os pulsos periféricos. O pulso avalíase por presenza, calidade e regularidade. Procederase a monitorización cardíaca e canalización dunha vía periférica. O seguinte paso é a avaliación da función cerebral. Isto comeza coa determinación do nivel de conciencia. Se o paciente non está experto, orientado ou non é capaz de seguir ordes, avaliaremos as pupilas do paciente polo tamaño, a asimetría ou pola reacción á luz, e tamén avaliaremos a mobilidade, a sensibilidade conservada das extremidades e os reflexos ou a rixidez da caluga. E compre realizar a exposición corporal total para valorar posibles lesións agachadas e despois debemos cubrir de novo para preservar a calor corporal.